Eis a música, que brota como río da existencia, e a palabra, que interpreta o seu ritmo como unha danza ritual arredor do lume da intelixencia. Eis a poesía, palabra melódica. Hoxe celebramos o Día das Letras Galegas en homenaxe a Luisa Villalta Gómez. Ela foi a poeta do violino, a activista cultural e unha gran amante da súa cidade alta, a Coruña. Aquí xermolou a súa obra, cunha ampla presenza en Galicia. Esa son eu, rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posíbel, separado sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar. No alto da miña casa alta e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás gadoupas do mar e esquece ficar para quecerme. Luisa foi unha ávida lectora e artista dende a infancia. Os seus primeiros anos de vida transcorren nos xardíns Méndez Núñez. Debuxaba, patinaba e estudaba violino, como así chamaba ela a este instrumento que sería a súa marca identitaria. E falo tamén dos xardíns que organizan estratexias, para que a nena que aínda teño de chegar a ser desconfíe dos lugares abertos que non teñen saída. A súa vertente menos coñecida foi a de crítica literaria, e o certo é que Luisa tiña unha ollada crítica e rigorosa. A través da súa obra O Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral, rescatou a dimensión internacional do imaginario galego. Tamén destaca neste eido o outro lado da música, a poesía, que supuxo un punto de inflexión na visión da literatura galega e o seu vencello ancestral coa arte da melodía. O son e a palabra fusiónanse na obra de Luisa Villalta. Ruido e música reservada son algúns dos títulos aos que deu a luz esta artista multidisciplinar que dan conta desa íntima relación. Isto é poesía, un ruido provocado, non ornamento, arabesco para as pontas dos dedos, innecesarios encaixes para a alma dormir ou sentir, a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Outro feito que marcou a vida da artista coruñesa foi a súa formación en filoloxía hispánica e galego-portuguesa e a súa posterior actividade como mestra no ensino secundario. Ademais, Luisa formou parte da Asociación de Escritoras en Lingua Galega e publicou numerosos artigos en revistas culturais como A Nosa Terra, A Trabe de Ouro e Tempos Novos. O poemario, en concreto, foi a súa última oda á cidade da Coruña, tal e como indicaba nos seus versos, A última estación, o amor definitivo. O meu nome é o da cidade alta, nacido onde a luz e o mar se están orixinando mutuamente. O mar foi fonte inesgotável de inspiración para Luisa Villalta. As augas de Orzán calaron nos versos de artista igual que o fixeron no imaginario de Urbano Lugrís, pintor e veciño da cidade herculina. Tinta do mar, escrevo, cando tocas escumas da letra e o seu son, obstinado debaixo contra a roca, da man a producilo en percusión. Rítmico, o pensamento, o son máis leve, caigo teando o tempo reincidente, ao muiño teimoso que recebe a auga azul negra de memoria quente. Así, tinta do mar e logo nube a pairar sobre os ciclos deste mundo. Estrépito é o eco cando sube, da escura palabra en que me fundo. E o mar, interminábel danza, borra o nome escrito sen que o ritmo morra. A poesía correu da man da súa loita pola cultura e un comprometido activismo social. Dende nova situouse sempre do lado dos máis desfavorecidos, como reflicte o seu poemario Papagaio, no que revive a memoria do antigo barrio das prostitutas derrubado no ano 2001. Toda a miña xeración, habano de cristal, cansada como a min no cansazo do pai cego, no cansazo do avó en silencio, e da nai rota de recoser coplas aprendidas na saia da avoa. Semella que as reivindicacións da xuventude actual xa tomaran forma na súa poesía. Luisa fala dunha xeración de cristal, Farta do esquema servil que relega as mulleres a un plano de sumisión e docilidade. Deixo a cidade. Deixo a casa abandonada á mente. Eu mesma líbrome do comutável de min. E xa non coñezo nen gardo a porta e son extraña, como se tivese de morrer na primeira xuventude, que deixou tan intactas as paixóns. Deixei a cidade olvidada en instantes sol vividos. Paso a paso terei de penelopetecer o tecido do regreso. Tela sutil do espírito, noiva non convencida, arañeira que chegarei a tender cos fiaños viaxeiros, centro móbil que retorna na única dirección da miña propia vida. O seu corazón deixou de latexar de súpeto aos 46 anos. Mais a fatalidade de morrer tan nova representaría unha síncope que interrompería tan só momentaneamente a melodía dos seus versos.